O Concello de Cambados pasará o vindeiro sábado ao nivel medio de restricións sanitarias, un avance que chega tan só unha semana despois de que a vila saíse do nivel máximo. Dende o Goberno local celebran esta decisión. Sabíamos que eran medidas moi restrictivas as que se estaban a adoptar no noso Concello, debido a ese gran número de casos chegamos a ter ata 95, pero tamén é certo que sabíamos que ou tiñamos a previsión de que eses casos tamén ian a descender pronto e que, bueno, coa colaboración de toda a cidadanía íamos a poder ir descendendo de nivel, sobre todo para que non tivésemos tantas restriccións. Esta nova medida permitirá aumentar a capacidade de ocupación da hostelería e os comercios. Aínda así, dende o Goberno local piden prudencia á poboación para evitar o regreso ao nivel máximo. Eu creo que sí, que vai a servir un pouco como aviso de que, bueno, que a xente ten que seguir cumprindo a normativa, que o COVID aínda está aí, aínda hai moitas persoas, moitas veces falamos de números, decimos 40 casos activos, non hai que olvidar que son 40 persoas coas súas 40 familias que están pasando e atravesando unha situación difícil e, polo tanto, pois non caigamos nesa rutina de creer que o COVID xa desapareceu e que sigamos pois mantendo todas as medidas que estean ao noso alcance para que non volvamos a esa situación. Co verán a volta da esquina, o medo de acceder ao nivel máximo de restriccións é moi grande en todos os concellos. Dende Cambados agardan que se cumplan as normas e poder gozar do verán dentro do que a situación o permita. Vai ser algo máis que o verán pasado, pero dende logo tampouco moito máis. Non podemos facer nin concertos multitudinarios, nin dende logo eventos que poñan en risco de novo unha situación que nos afecta a todos en canto a nosa saúde e a nosa economía tamén. A vila continúa cunha evolución favorable no número de casos activos. No día de hoxe non se rexistrou ningunha variación, polo que se mantén con 38 positivos.